Bueno, pois acabamos de sementar o liño. Esta é a liñaza que acabamos de botarlle á terra. Primeiro, pasamos un ciño que na terra que xa estaba, arada, cercada e gradada. Pasamos un ciño primeiro para sacar os cotillos e máis as pedras. E despois, sementamos a liñaza, mestiña, e despois as mulleres detrás veñen cos enciños tapándoa. E así queda toda llaniña, sin cotillós, nin collos, nin nada deso, queda o que se lle chama unha liñeira. Tamén fixemos a prueba de mollar o dedo, meter, se salen 9 graus, está ben sementado. Bueno, estuvemos aquí estas mulleres a mondar o liño, porque senón despois ven a erva enredo e tumbo e non vale nada.
mediados do mes de xullo, cando o liño está maduro, procedemos a recollelo. Collemos manoxiños para facer o ripeiro, e estes manoxiños colócanse en forma de cruz, para que despois, cando o ripemos, xa nos queden colocados. E para atar estes ripeiros facemos un biorto, que como vemos colócanse un manoxo sobre outro, enredanse a vaga, e xa está o biorto feito. E sobre ele colocamos os manoxos. Isto levas ao río, metes ali debaixo da auga, ben cargadiño con pedras para que non leva auga, durante 9 días. E despois vaise, cando se traia, téndese no prado a sacar. Bueno, pois agora estou espallando por aquí a vaga do liño, a vaga que se ripou. Para poñela ao sol para que quenza ben, para logo despois mallala, para sacarlle a semente, porque a semente está dentro destas boliñas. Entón, ao darlles ben o sol, despois aplastámola cos pés, que é a maneira de mallala, para sacarlle a semente. As miñas compañeiras están pisando na vaga, e iso é para sacarlle a semente, e logo despois pásase polo cribo para volver a sementar, para que quede limpo. As miñas compañeiras agora están cribando e dai sacas a liñaza para volvela a sementar.
pois acabamos de enlagar o liño. Deixámoslo, metémoslo debaixo da auga, tapado con as pedras, e quedará aí 9 días para que lle ablande a carapela que ten pegada a aresta, e despois hasta desenlagalo. O que lle acabamos de facer ao liño é desenlagalo, que consiste en abrir os lagueiros e lavalos no río para que solten a carapela que pudreu os 9 días. Estamos aquí estendendo o liño, sacamos do río e agora poñémoslo a secar e así que se seque vámonos para a casa para mazar. Bueno, estamos recollendo o liño, despois de, agora que se secou, sacámoslo do río hai 9 días, e agora estuvo secando, e ímoslo recoller. Estamos mazando o liño para ablandalo un pouco, para despois poder tascar mellor. E cando se mete no forno, e despois tascalo para que se lle vai a mellorar a casca. Cando tiña, metéis este. Que vienen agora, deixarei isto. Dame iso que tes, Maru. Toma isto.
Bueno, pois estou amazotando no liño porque onte cocín e deixeino no forno de noite. Entonces agora vou amazotar para que despois as mulleres o poidan tascar. Bueno, pois eu tasquei esta estriga que fixo para podelo fiar. Xa de cara, xa vai para fiar. Pois eu estou tascando tamén para poderlo fiar, que é unha cousa que me gusta moito. Aí está, e non máis. Isto é unha estriga que hai que tascala para poñela así. Hai moito que facer nela para poñela así. Chamas unha estriga. Isto chamase restrelar. Estou separando o que é a estopa do cerro. Para despois fiar cada cousa por separado. Isto, antes de chegar aquí, tuvo moitas voltas, porque foi como unha erva no monte, na leira. E despois houve que recollelo, houve que arrastrelalo, ripalo, e arrastrelalo para sacar a estopa do lenzo. O lenzo é mellor que a estopa, que a estopa é a cousa máis mala que ten. E agora fiámolo, e hai que ir amolantando así. E dá moito traballo, porque agora hai que cocelo as meias, clarealas, e lavalas moitas veces para que clareien. Esta é a roca, e este é o fufo. E esta é para coller así a estopa, e ir afiando así, mollada, coa saliva dun, e listo. Esta é unha fusada, estou na pasando para o sarillo, para facer unha mea, e despois
hai que cocela para clareala, para despois, finalmente, tecela. Na miña casa non houve quen me levase porque os meus tivemos que botar as patatas, aló, e non houve quen me levase a ver. Non se foi porque tú quixetes, además, se tú chamares... Bueno, pero eu non podía deixalo ao home solo. Ah, igual. Eso tampouco, estaba a lleno. Pero un momento podía quedar. Pero moito tempo solo, non. Estamos cribando na cinza para botala no pote mezclada con ervas e puchos. Dicían que a mellor que era a de carballo. Cando non había de carballo, terían que utilizar a outra. Estas son lestras e estes son puchos que vamos botar na auga cunha pouca cinza mesturada para que cozan as meas aí ben cocidas, para que ablanden ben.
Bueno, agora poñemos a pota ao lume con auga fervendo e agora botamos unha mestura de ervas lestras e puchos e cinza e agora cocen aí as meias hasta un pedazo e quedan aí hasta mañá pola mañá. Mañá pola mañá hasta a auga fría e sácanse e lávanse con auga e xabón, no rego, con auga e xabón ben lavadas e así sucesivamente hasta que estean ben clariñas. Por exemplo, tráeme esa Susa, como queda esta. Ten que quedar así. Unha lavada, outra ao lado do colchón, outra secada, outra cargada. Bueno, todo estou bien. Claro, hai que preparar para seguir. Isto xa está. Agora estás enganando. Despois sai. Despois de cocer as meas, clareámolas, lavámolas e poñémolas a secar. Estou devanando as meas que previamente se lavaron e se clarearon a poder ser sempre no mes de marzo porque sempre sale un liño máis claro. Bueno, pois acabo de facer unha mazorga. Aquí no mazurgueiro. Agora vou meter na lanzadeira. Esta é a lanzadeira. Meto aquí. Xa está a mazorga na lanzadeira. Agora isto servirános para tecer no tear. Pasa dun lado ao outro. Este fío vai ser a trama.
acabo de amañar os fíos para preparar un ordine. Metín 12 novelos no caixón, metínos pola espadela, 6 por un lado, 6 por outro. Entonces, agora isto vou no pasar a ordine, para facer unha ordine, a ordideira. Bueno, pois aquí temos unha ordime acabada de sacar da ordideira. Fixemos unha restra, metemos a mao así por un furado destos e vamos collendo, así, pouquiño a pouco, hasta facer esta restra. Isto é para que non se enrede. E despois, estas son as cruces que se aproveitan. Bueno, metemos as varas de cruce, que son dúas variñas planas, unha por aquí, outra por aquí. E levámolo hasta o tear, para logo ali embeñar. As cruces teñen a finalidade de que non se enreden os fíos, e poden ir todos a un. Ao sacar a mea da urdideira, traémola para o tear, entonces metémola aí e poñémonos a empeñar, isto chamase empeñar, metémola nos lizos e despois no peito. Tensámola ben, atámola aquí e agora só nos queda pois, tecer coa lanzadeira.
para despois facer as prendas. E compónse máis ben de un tensor, que é o que tensa a urdimbre despois de haberla metido, e máis despois de haber empeñado. Despois a urdimbre que baixa hasta os lizos, pasa polas mallas dos lizos. O lizo son 2 varas, donde van metidos precisamente cada malla desas. Os lizos van colocados nesas poleas que despois, ao mover os pedales, sube un e baixa outro, que é a forma de cruzar os fíos para logo despois sujetar a trama. Despois dos lizos pasa o peite, que está colocado no que lle chaman o batán, que se, ao movelo, según se pasa a lanzadeira, tírase por el para tensar o fío da trama, e logo despois volvese a tirar, ao cambiar de pedal, volvese a tirar 2 veces fuerte para sujetar a trama. E así é a maneira de ir facendo a tela. Despois, soltamos daqui con esta cuña, tiramos dela e vamos correndo a urdimbre para logo despois a tela, según se vai facendo, vai se enrolando no outro tensor que hai ali. Ao acabar, pois teremos que soltar esta cuña para afloxar e xa sacaremos a tea por ali.